trotar de la música. Menos mal que Gloria está en Madrid, así nos la vemos, Nacho, porque es pesada de cojones. Pues Cristina, ya tenemos a la invitada en Madrid. Ya están en los estudios de Madrid, ¿verdad? Qué pena no poder verla, ¿eh? Ya, pero bueno, está recién llegada de La Palma. Super Gloria Serra. Buenos días, Gloria. Buenos días, Hola, Gloria. Cristina. Oye, gracias por invitarme. Qué pena no podernos ver, ¿verdad? Sí, hijo, pero bueno, te vemos en la tele. ¿Cuánto tiempo llevas presentando Equipo de Investigación? Mira, vamos a cumplir en febrero 11 años. 11 años llevas ya haciendo Sí. Equipo de Investigación. Increíble, ¿verdad? En un programa de investigación en una cadena privada, con los costes que supone, con los riesgos y las complicaciones que supone, y de una hora cada reportaje, que esto es de una complejidad técnica increíble, de septiembre a junio, como los niños, como el cole, que esto creo que no lo hace nadie en todo el mundo. Normalmente las temporadas son de 14, Claro. 15, 16 Claro. capítulos, 20 como mucho. ¿Y alguien os chiva temas? Es decir, oye, tenéis que ir a ese sitio porque hay una cosa un poco turbia. Sí, ¿no? hay- Os van chivando, ¿no? Hay varias fuentes de llegada, porque si esto nos lo preguntan, y es muy complejo porque hay muchas fuentes distintas. ¿Quién ha redactado esa pregunta? Acabas de decir que se lo preguntan siempre. Joder. Y a veces nos pasa como las cerezas, hacemos un reportaje y de ese reportaje salen otro y otro y otro y otro. Y habrá cerezas también que salen, que están mustias, ¿no? Que no llegan a buen puerto, que es un reportaje que por lo que sea al final habréis tenido un montón que no habéis podido emitir, ¿o no? Muy pocos, muy pocos. Después de esto vamos a Publi. De hecho, hay en riesgo capital privado, que si fuera público tendríamos que tener la misma responsabilidad, ¿eh? Pero nosotros, antes de sacar un equipo a grabar, hay un trabajo previo de investigación inmenso, Claro. muy, muy, muy fuerte, hasta ver si eso puede madurar. Y no depende tanto de que el tema lo valga, como de si podemos resolver cosas que no ha resuelto nadie. Es decir, nosotros siempre decimos, si informativos, los nuestros o cualquier otro, ya ha tocado ese tema, ya lo ha hecho, ya lo ha abordado y no queda mucho más que contar, no tiene ningún sentido que nosotros lo abordemos. Pero si nos quedan preguntas Ujú. y vemos que podemos intentarlo, entonces lo intentamos. Pero cuando salimos a la calle normalmente algo ya tenemos. Alguno ha habido, el que tardó más fueron 2 años en salir en antena, para entendernos. Pero Esto no interesa a nadie, Nacho. acostumbramos a acertar. Ujú. Es súper interesante lo que estás contando. Bueno, me alegro de verdad porque, bueno, yo con mi humildad, pero yo creo que lo que hacemos en el programa, llevamos casi 500 episodios, 500, ¿eh? 500 horas de investigación y algunos temas muy potentes y algunos muy divertidos, ¿eh? Las cosas también como son. Yo imagino, Gloria, que estás cansada de que hagan humor con tu voz, ¿no? Con el tono de tu voz, que te pidan siempre, léenos esto como si fuese una noticia trágica. Ya. ¿No estás harta ya de...? No, mira, y te diré por qué, porque no es Gloria Serra. Es la narradora de Equipo de Investigación. Claro, no eres Los tú, oyentes claro. me están escuchando, yo evidentemente... La no hablo música en está casa muy así, alta. No hablo en mi casa así de, pásame la sal, por favor. Claro. Pero sería muy gracioso. Sería muy gracioso, Sí. pero sí. No, lo que pasa es que, digamos, lo que hicimos en equipo, y que además fue un tema de supervivencia de audiencia, o sea, Ujú. pura y dura. Nosotros empezamos en Antena 3, claro, un programa de investigación, y entonces... Que entre un oyente ya, que esto no se aguanta, macho. No se aguanta esto. Y entonces pensamos, hay que cambiar la estrategia. Entonces la estrategia, claro, el reportaje es un reportaje, eso no lo Claro, puedes cambiar. eso es un- Vamos a cambiar la forma. Entonces nosotros decidimos hacer una película más. Y si os fijáis, de hecho el planteamiento que nosotros hacemos es muy cinematográfico. Y la forma como rodamos y cómo planteamos incluso Y el súper desarrollo... cuidado todo esto, Sí, es cierto, es muy... y entonces, claro, era lo único que podíamos cambiar y yo creo que fue la real innovación. Entonces, aunque está obviamente basado todo en hechos reales, pero es una película. Y eso afectaba también a la narración. Entonces, me plan, es que hay que grabar con más intención, decíamos. ¿Cómo se llama el Los oyente? primeros, yo creo que el mítico del pan y los croissants es paradigmático. Es paradigmático porque yo lo escucho y es una exageración y un delirio. Bueno, pero es un estilo que has Sí, creado, pero eso está muy bien. como estaba aplicado... ¿Que cómo se llama el oyente? Allí son mis primeros pinitos y intentando hacer una locución que sin perder Yo hice credibilidad... Barcelona. Antes de decir quién eras, hemos pedido a los oyentes que llamaran si querían hablar con la invitada que teníamos hoy. Ya saben quién eres y tenemos una llamada de Lluís de Barcelona. Buenos días. Hola, buenos días. Quiere hablar con Gloria Serra, ¿no? Sí, pero antes ¿Mm? me gustaría decir que yo soy oyente de la cadena SER desde hace ya muchísimos años. Ujú. Yo toda la vida escuchando la cadena SER. Sí. Y he notado que se iban colando algunas voces ¿Voces? ¿Cómo? voces de ustedes. No sé yo si algún tipo de error
técnico, Ah. pero se iba oyendo cuando decían cosas de carácter interno. Pero Pues yo no he oído nada. ¿Qué cosas ha oído? Es que tampoco... De todo tipo. De todo tipo. Ha habido momentos, ¿Sí? incluso, ¿Sí? vergonzosos. Ay. Vergonzosos. ¿Alguna interferencia de su radio? Puede ser, ¿eh? No, ¿No? interferencias no. Era de voces de ustedes. ¿Sí? Y ha habido un momento que decía, la invitada no llega, ¿qué pasa aquí? Ah, O, hostia. que la música esta no ha entrado bien. Cosas que yo Ostras. imagino que son de qué ustedes, raro, ¿no? internas, pero Bueno, que se ha escuchado. Y, bueno. Gloria, Gloria. Dígame, Luis. te han criticado que pero- decían que si eras aburrida la entrevista, en fin, de vergüenza, bueno, Juan Carlos, no sé. vergüenza. Bueno, sé qué decir yo, esto. revisaremos la grabación por Pues si... revísenlo, Hmm, porque esto no ha pasado nunca. vale, En la que, ya digo, yo soy oyente de la que hacer desde hace muchísimos años. vale, pues... He oído a Iñaki Gabilondo Sí. años. Mhm. En hoy por hoy conocía a Gabilondo. Sí. Y nunca. Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia. Co análise de colaboradores expertos. Dende a web, a app da ser ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Moi bons días, benvidos unha xornada máis, Liga Andesa, Liga ACB, o Club Baloncesto Breogán, o Río Breogán. A sensación deste inicio de tempada xoga hoxe no Pazo 12:30, é dicir, estamos a pouco máis de 14 minutos de que dé inicio o encontro frente ao Cosur Betis. En principio, un rival directo na loita por la permanencia. Un partido, por lo tanto, bueno, pues que ten todos os atractivos que nos podemos imaginar. Primeiro, ver si o Breogán é quen de manter esa boliña de xogo amosada nas tres primeiras xornadas. Segundo, ver como é capaz de respostar ante unha situación de cierta presión. Hasta agora, o Breogán tiña moito que gañar nos partidos disputados, pero pouquiño que perder, porque eran ante rivais teóricamente dun nivel superior, e logo tamén porque o Pazo xa ten outra faciana. Estamos falando de que hoxe van estar aquí perto de 4.000 espectadores, o 80% do aforo do Pazo Deportes. Isto vai lle dar, dende logo, unha vida, un colorido que desde fai pues, prácticamente ano e medio pues, non vivíamos aquí no Pazo. Aínda hai colas nas entradas, é un pouquiño máis lento o acceso ao Pazo polo tema de esas medidas anti-Covid que é obrigatorio adoptar, pero pouco a pouco se van enchendo as gradas e, bueno, pues isto xa ten outro colorido. Lolo Bello, ali na emisora, aquí Alex Gato, tamén temos por aquí a Sara Mejide, desde logo Edgar Paz, bons días. Bueno, como digo, partido, podría dicir o primeiro da nosa liga, non? Sí, un partido que nun inicio de temporada pois probablemente todo o mundo calificaría de fundamental de sacar no Pazo Universitario, ademais ante un Real Betis que un Cosur Betis que non chega no mellor dos momentos, con un inicio de temporada con bastantes dúbidas, victoria na prórroga na xornada inaugural fronte a Andorra, un Andorra que hoxe mesmo tamén caeu derrotado, está a empezar cun récord 0-4 e despois dúas derrotas pois moi contundentes, especialmente a última fronte a Manresa nesa barreira dos 40 puntos, e todavía pois semella que moito traballo por diante no lado dos de Joan Plaza, un dos peores ataques da Liga, está anotando menos de 100 puntos por 100 posesións, tamén unha das tres peores defensas da competición. Bueno, de aí que ese 0-3, esas derrotas contundentes, pues esté a pesar demasiado. Perdón, un 2. Un 2 porque que mismo dixeche a victoria na victoria prórroga Andorra, sí, na sí. primeira xornada
frente ao Andorra. E hoxe imagino que querrán vir bueno, pois a resarcir un pouquiño esa mala imaxe, sobre todo que algún xogador pois comeza a dar un paso adiante no seu rendemento cando casi vai un mes de competición. Adestramento ás 8 da mañá o luns, reunión de toda a plantilla, bueno, pois con palabras de prácticamente todos os xogadores, tamén do adestrador, que dice que o equipo se consura. Bueno, estamos ante estas situacións que se dan tantas veces, ¿no? Cando hai un resultado pues tan escandaloso como que sufrió Betis o pasado fin de semana, a necesidade de reivindicarse, de cortar as críticas, de, bueno, de normalizar un pouco a situación, e iso só se consigue obviamente gañando. Sí, porque ademais é o que falamos, son derrotas moi contundentes, e se a imaxe, o rendemento do equipo pues está nesa liña fronte a un rival directo, que falamos do saberás moitas ocasións, pois tamén seraría outro problema engadido. Eu creo que nese senso van intentar facer un partido de moito nivel, ou do nivel máis alto que sexan capaces, porque é a única forma de manterse en partido, que esos recordos das dúas últimas derrotas pois non aparezan tan cedo aquí no Pazo Universitario. Bueno, pois por parte do Brogan, algunha cousiña, foi unha semana un pouco especial, distinta ás outras por dúas situacións. Primeira, Marco Lukovic, que sufriu unha escordadura de nocello no partido frente ao Fútbol Club Barcelona. Foi duda hasta o último momento, pero nin siquiera está facendo agora os exercicios previos ao inicio do partido, polo tanto é baixa. Edazan Musa, que tuvo que viaxar a Bosnia polo tema do visado de traballo, regresou o mércores, pero regresou con problemas gástricos, bueno, que en algún momento chegaron a alarmar. De feito, como non se lle cortaba, o jueves tuvo que ir a un centro hospitalario, concretamente a Polusa, que é patrocinador do Brogan. Ali recibiu tratamento, onde xa adestrou con normalidade, pero bueno, son esas pequenas cousas que trastocan o traballo da semana, pero sobre todo, Edgar, a ausencia de Marco Lukovic, o 4 titular, un xogador que ademais estaba empezando, eu creo que por encima, ¿no?, do que se podía pensar que ia aportar no equipo. Sí, sobre todo porque está tendo tino dende a longa distancia, unha boa situación para abrir o campo. Veremos que modificación na rotación interior ten pensada Paco Olmos. Eu creo que hai dúas alternativas claras, que a primeira é que Cáchinas poda facer minutos como 4 aberto, nun quinteto algo máis pequeno, pero bueno, a mellor emparellándose con Beka Burnallache, pois tería menos problemas que con Vito Brown. E a segunda alternativa é xogar con 2-5, probablemente con Larsen nesa posición de falso 4, ainda que sabemos que atrás pode ter máis dificultades, pero mellor, bueno, ten algún tipo de trampa tamén defensiva para facer coincidir algunhas situacións concretas en función dos quintetos. Bueno, habrá que agardar, pero normal sería que calquera destas dúas opcións foran as máis naturais para compensar a baixa de Lukovic. Bueno, pois ca colaboración da vicepresidencia segunda da Diputación Provincial, estamos aquí no Pazo facéndolles chegar todo isto, xa saben, por os nosos canais habituais, e tamén lembren, se queren seguir o partido pola televisión, poden poñer na retransmisión de Movistar Plus, se van ao apartado de audio e escoller ali a nosa retransmisión, e podrán seguir o partido cos nosos comentarios. Os meus son os de menos, pero perder esos comentarios de Edgar Padre creo que sería un auténtico desperdicio. Bueno, pois que estamos a 7 minutos prácticamente de que dé inicio o encontro, imos recordar quenes son os patrocinadores en esta retransmisión. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49.
Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pois aquí estamos no Pazo dos Deportes, 2 minutos e medio xa para que empece este partidazo que vai enfrentar a Río Breogán e a Cosur Betis. Partido fundamental para as aspiracións de ambos os dos conxuntos, pero fundamental para que o Breo manteña a boa liña, ratifique o bo xogo amosado nas 3 xornadas que se levan disputadas. Edgar, falábamos de ausencia de Marko Lukovic, mentre sona de fondo o hino do medio século do conxunto lucense, cantado a capela, que ben soa. É unha gozada volver a ter o Pazo con un ambiente así. Dá gusto, que ben, isto sea outra cosa. Bueno, falábamos de Marko Lukovic, se baixa e especulábamos un pouco co que sería o quinteto titular que ocuparía a posición do xogador serbio. Pois Mahalbasi e Jordan Saki. Sí, 2-5, o que falábamos que era unha alternativa, falábamos de posibles rotacións.
e Paco Olmos pois opta cun Saco que eu creo que ademais de ter máis experiencia, máis confianza na rotación do congolés, pois probablemente tamén teña un emparellamento a nivel físico contra Vito Brown, pois ao mellor algo máis asequible, un Vito Brown que ten un motor espectacular, que é capaz de poñer o balón no chan e atacar de cara, e bueno, eso aí a Larsen iba a costarlle moitísimo máis. Bueno, pois al lado de Jordan Saco e de Mahalbasi completarán o quinteto titular do Río Brogan, del Hayes, Zanan Musa e Sergi Quintela, es decir, o quinteto habitual se efectuamos a Lukovic a entrada de Saco. No Betis, tampouco hai grandes sorpresas, penso. Xogará o escolta Kevin Carrington, ese xogador que o ano pasado empezou a pretempada en Baskonia e logo, antes de empezar a Liga, marchou a Mónaco, sufriu unha lesión de ligamentos importante, ainda non estará, penso, se o mellor nivel xunto, pero de todas formas é un xogador importante. Logo Pablo Almazán, Evans, Todorovic e Víctor Brown. Sí, eu creo que o equipo con moita experiencia na Liga ACB, cun Vito Brown que está sendo dos mellores xogadores do equipo, máximo anotador con 16 puntos por partido, un Shaun Evans, base titular este ano, ca rotación de Pepe Pozas, que ven da Liga Turca, bueno, primeiro ano na Liga, que sí que está a costar un pouquiño máis, é un aparello, creo que interior de moito nivel, un Todorovic que despois de xogar algunha temporada en China, eu creo que este ano, cos problemas que en orixe ia haber no país asiático de ter ou non ter xogadores estranxeiros, que ao final sí que van a estar permitidos, pois decidiu retornar a Liga CB, unha liga, bueno, sí, Barcelona, Juventud, conoce perfectamente, xogador formado, ademais, nas competicións FEP. Falamos do Betis, pois falo un equipo aí condenado a estar abaixo, pero, bueno, a ver, a plantilla ten xente xa con unha trayectoria importante na ACB, as incorporacións son tamén de xente. Bueno, pois aí temos a Víctor Brown, que é o máximo anotador, que fixo unha gran temporada o ano pasado en Le Mans. Shannon Evans ven de Turquía, tamén con unha boa campaña. Xa falamos de Carrington, pero bueno, Pepe Pozas, Burjanase, Daniel Bertans, Todorovic, todos teñen experiencia en a Liga Andesa. Sí, eu creo que nestes partidos de momento están botando en falta unha rotación un pouco máis consistente, pouca produción dende o banco, pero bueno, un equipo importante. Bueno, pues empeza o partido ca primeira posesión para o conxunto andaluz. Aí quería xogar Víctor Brown. Balón interior para Todorovic, que se perdeu por a liña de fondo, recupera, sacará, polo tanto, o primeiro ataque do Río Brogan. Sí, buscaba unha situación de poste alto, poste baixo, con Mahalbasi defendendo 3/4, negando a posibilidade de balón interior. Eu creo que erra Vito Brown, porque non ten bo ángulo. Xoga Mahalbasi, o balón para Belhens. A penetración de Hayes, saca para Mahalbasi, amaga o lanzamento tripla, o lanzamento de Mahalbasi, o rebote para Saco, non entra o lanzamento de Saco nese rebote ofensivo. Lástima, porque pareceu unha canasta feita. Sí, Mahalbasi poste baixo, lembremos que a súa experiencia nesta liga precisamente foi con Sur Betis. Agora comete a primeira falta fronte a Todorovic, que non lle ataca posteando tan directamente, senón medio de cara, e aí, bueno, lateralmente o austriaco pode sofrer un pouquiño máis, e de momento todos os balóns que querían xogar ambos os dous conxuntos, situacións interiores, poste baixo, e de momento sen acerto. Bueno, pois prácticamente un minuto de xogo, mantense o 0-0, balón para o esbroganista, para Pablo Almazán. Aí querendo xogar con Carrington, atención a este xogador, defendido por Sergi Quintela. Continúa Sergi con Carrington, o lanzamento de Almazán, canasta tripla de Pablo Almazán. Si, axuda un pouquiño longa de Musa, que se disculpa deixando a esquina a pé esquerdo Almazán liberado, que non é un gran tirador. E primeira situación defensiva de Brogan, Sergi Quintela con Carrington, nega a esquerda a mao forte do xogador con pasaporte de Trinidad e Tobago. Sergi Quintela. Aí vai o pequeno dos Quintela, penetración, primeira canasta do Río Brogan, primeira canasta de Sergi. Sí, mala defensa do propio Carrington, non sei se o scouting non o ten demasiado claro, e agora canastón de Shannon Evans ano pasado, que primeiro paso máis rápido, falaba antes de Carrington,
porque darlle esquerdas a Sergi Quintela, que é o lado que prefire para penetrar, bueno, pois é facilitarlle moito o camiño cara ao aro. E agora mala elección de Belheims da tripla chegando en transición, non é a súa mellor característica, o seu mellor tiro. A canasta de Evans pon por diante, mantén por diante, mellor dito, o Cosur Betis, 2-5. Aí temos al Víctor Brown xogando interior para Almazán. 5 puntos para él, aproveitando mala concentración defensiva de Musa, que lle gaña as costas con ese corte, e ademais recupera moi tarde, permite virarse cos pés en pintura. 2-7, bo inicio de Cosur Betis. Bueno, pues Almazán que xa está na súa media de anotación en 2 minutos. E agora falta de Todorovic a Musa, anticipaba Almazán buscando roubo, aí porta atrás, e despois saltou Todorovic para buscar unha falta que impedise a penetración de Musa. Vai a sacar Belheims dende a liña lateral, o que recibe Saco. Saco para Musa, Musa defendido por Pablo Almazán, teóricamente o mellor defensor do Betis, ou así o considera Joan Plaza. Musa non sabe con quen xogar. Sí, Almazán nega a esquerda tamén a Musa. Estas situacións que viñamos comentando en partidos previos, que pouco a pouco veríamos como intentarían impedir as penetracións sobre esa man os rivais, e despois Musa pois selecciona mal, pase en salto, pero sen ter claro a quen quería darlle ese balón. Evans co balón, intenta penetración, saca para Almazán, nova tripla que intenta Pablo Almazán, non vai a entrar, o rebote para Todorovic. Pasos de Todorovic. Sí, porque cando finta eu creo que ten a intención de buscar algún contacto para sacar unha falta, e o balón volve ao chan. Outro rebote ofensivo, Breogán que non está demasiado cómodo, non está tendo bo timing en situacións de media pista, non está seleccionando ben. Mahalbasi, xa decíamos, hoxe xa é un partido con certa presión para o Breogán. Aí está outra vez pegando a esquerdas. Perfecto, Musa, canastón de Zana Musa. Sí, porque nega ya esquerdas, pero Todorovic está moi afundido e incluso permítelle o cambio de dirección e de man para ir a esquerdas na finalización a Musa. Todorovic ten que estar máis arriba para seguir mantendo a liña que queren que o xogador bosnio colla, e agora canastón de Carrington absorbendo contacto, protexendo ben o balón. 4-9. Carrington, que xa avisábamos, é un moi bo xogador. O balón para Mahalbasi, amaga de 3, non entra, pois non sei, non foi unha boa decisión. Imos esperar a ver este inicio do Breogán, non está sendo bon. Como mal tiro foi este de Shannon Evans. Shannon Evans, o balón que non tocaron, Saco que pode anotar, pero hai tapón de Carrington. De Vito Brown, Paco, foi o que chegaba no esforzo defensivo. Pois finalmente se fixo precisamente Carrington co balón. Eu creo que Carrington dubidaba se tocara e podía ter cometido dobres, pero o balón estaba vivo, non tiña posesión cando contactou con el previamente. Todorovic no último segundo, anota Todorovic dende pues prácticamente a frontal, liña de persoal. Sí, 4-11, máis 7, máxima para Cosur Betis. Non está empezando ben o Breogán. O balón para Mahalbasi, vaise Mahalbasi. E aí rompe a Todorovic. Sí, pero Todorovic queixase dunha situación que ele non controla nun contra un xogador que non ten que ser máis rápido que a ele. É certo que ten unha falta, non quere contactar, e cando pide axuda, claro, pide ya a Shannon Evans, que está pechando un pouco aro, pero excesivamente pequeno para controlar a Mahalbasi. Víctor Brown saca para o lanzamento, tripla de Shannon Evans. Sí, 5 puntos para él, outra vez a defensa de Río Breogán mal. Axudas moi longas, colapsando pintura, totalmente liberado, prácticamente tiña 2 metros de distancia para executar esa tripla Evans. Balón para Belheims, quería xogar con Saco, pero Todorovic se adiantou a esa situación e ahora vai a recuperar Belheims. Excelente roubo, máis rapidísimas. Musa. Equivócase Musa, sí. Aí vai a pitar en ataque. Sí, está ben pitado, Paco, pesas queixas da bancada, nese 2 contra 1 ten que pasar. Estaba Mahalbasi pola outra. Ten que pasar porque ten superioridade numérica Breogán. Pablo Almazán ten que decidir que facer, protexe un pouco pintura, pero é suficientemente rápido e listo para anticipar, e Musa vai bater contra él, e aparecen os trocos, desfai a situación de 2-5, que semella que comeza a ser un pouco
herdanza de tempos pasados, non funcionan ben os quintetos con 2-5 en Río Brogan. Pois entra Iván Cruz, entra Bertans por parte do Betis sustituindo a Pablo Almazán. Aí Todorovic vai a nota. Todorovic que errou aro pasado, parecía unha canasta feita. Sí, balón para Musa. Xogaba esa situación de bloqueo directo que a esquina desocupada. Rotou moi tarde Río Brogan dende lado feble esa situación para controlar a continuación de Todorovic e tiña todo de cara. Balón para Musa, penetración de Musa, falta de Todorovic. Clara. Sí. Clara falta de Todorovic, é a segunda. Pois van a pitar a Bertans, Paco. Pois o que lle dan a man, seguro. Para min moi clara desde aquí, sí. Pero non, pitan ya Bertans e o que falamos das penetraciones a esquerdas de Dasan Musa. Dos lanzamentos de tiros libres para Musa. O primeiro non entra. Segundo lanzamento para o bosnio. Está preparado outro troco no Betis. Creo que apelese por Todorovic. Eu creo que Joan Plaza está vendo a situación do 1 contra 1 de antes de Mahal Basic. Este outro posible contacto. Le dá má sensación que quere protexer un pouquiño agora mesmo que Todorovic, que é un home moi importante a nivel ofensivo, pois non entre en faltas tan cedo no partido. 7-14, un tiro libre anotado por Zana Musa e o 2 contra 1 frente a Evans, o balón que chega a Víctor Brown, lanzamento de 3 de Brown, non entra, o rebote para Iván Cruz, xoga con Bel Haynes, a transición que xa se para por parte do conxunto lucense. Mahalbasi xoga bo balón para Iván Cruz, que non atopa, que non é capaz de agarrar. Falta persoal de Sergi Quintela. Sí, quedaron na transición defensiva Víctor Brown con Mahalbasic. Leven esa situación para buscar poste baixo co austriaco, que ten superioridade. Axuda por liña de fondo, porque Mahalbasic, ao igual que Larsen, sí que ten esa tendencia a moverse e a buscar liña de fondo nos postes baixo, e despois moi ben a segunda rotación de Evans, anticipando ese pase picado, outra perda, máis trocos, volta a saco, e de momento, pese a baixa de Lukovic, Paco, acurtando moita rotación dos interiores. Non aparece Larsen para facer esa primeira rotación. Xoga Betis, Brown. O balón para Carrington, amaga, de novo Brown. O lanzamento de Brown non vai a entrar. O rebote ofensivo para Betis, concretamente para Carrington. Aí está o escolta de Trinidad e Tobago, que non anota. O rebote para Saco. E non castigou unha mala defensa de bloqueo directo de Río Brogan. Mantense ese máis 7 de Cosur Betis. A 2.54 para chegar ao remate do primeiro cuarto. O balón para Kalinowski e Iván Cruz, lanza, canasta, tripla canasta de Marcos Saúde. Primeira canasta tripla para Abreu. 10-14. E outro aro pasado de Evans, agora errado. E a correr a transición Río Brogan, superioridade vai notar Musa. Anota Musa, 5 puntos consecutivos para o Leite Río Brogan, que se ponga tan só 2 do seu rival. Sí, parcial de 5-0 e a bancada que comeza pois a toparse co seu equipo, co seu Río Brogan. O balón para Carrington, Víctor Brown, Bertans, o xogador do Bilbao. Lanza Brown, non anota, pero va a haber falta de Saco. Sí, porque invade o seu cilindro, non é que non teña verticalidade, pero sí que invade o cilindro de Vito Brown, que ademais era unha situación, unha mágoa, porque era moi difícil o lanzamento que buscaba o norteamericano, o que lle están dando un poquinho de espazo, prefiren que gaste esos tiros antes que poña o balón no chan e ataque sobre bote, onde ten moitas máis opcións. É unha mágoa porque é a segunda de Saco. E agora sí, obriga o que falamos, a primeira rotación de Larsen, porque as dúas do congolés pois xa supón un problema. Segunda de Saco, entra Kevin Larsen, moi aplaudido polo público, ten ganas de ver o danés na cancha. Sí, sobre todo creo que ten ganas de que non se descolgue, pese a que teña momentos de xogar menos minutos. E Paco, tamén esta falta implica bonus. Betis terá tiros libres daqui ao final
de cuarto. Os 2 minutos que restan prácticamente para chegar ao final do cuarto. Víctor Brown anota o segundo, erra o primeiro, é o primeiro punto para o xogador estadounidense do Betis. O marcador en 12-15. Xoga Musa. Musa saca para Eric, con lanzamento triple de Eric. Ui, non entra. Balón descontrolado. Musa polo balón. Loita, que a frecha favorece o Río Breogán. Sí, unha situación agora con Bertáns e Almazán en pista. Na situación esta de man a man, que continúa bloqueo directo para liberar a Musa a esquerdas, moi clásicas xa neste Río Breogán de Paco Olmos. Deciden cambiar, boa defensa. Mal tiro de Eric Quintela, pero ese balón que sale descontrolado tras bater no taboleiro, pois Musa pelexa e mantén a posesión. Vai a sacar o Breogán desde a liña de fondo. O bloqueo de Kalinowski para a salida de Iván Cruz. Lástima. Lástima o lanzamento de Musa. A verdade que o saque estuvo ben, pero Iván non foi quen de agarrar o balón. Porque é unha situación na que teñen saída para tirador no lado de saque, a defensa está centrada nesa opción e despois precisamente Iván Cruz con ese corte no lado contrario ao sacador. Tamén hai que dicir que hubo un agarrón da camiseta de Iván Cruz polo medio. O maior problema creo que foron as mans. Sí, pero bueno, o tirón de camiseta tamén existiu. Balón aí para o Cosur Betis ao perde Pepe Pozas, o xogador da Obra. Kalinowski, balón para Musa, vai a romper Musa, canasta de Musa. 7 puntos para Zana Musa. Sí, man a man entre pequenos, mal xogado e despois a defensa sen formar, mala comunicación e outra penetración sinxela. Non creo que Joan Praza este moi contento con esas penetracións que está acabando Musa unha e outra vez. Almazán xoga para bujanarse. Cambia completamente para o lanzamento de Bertans, que non entra o rebote para Iván Cruz. Pois aí estivo ben Belese cortando, porque eso obrigou o xogador da esquina a ter que ir con él, liberando a Bertans, e un especialista aí vai errar poucas, Paco. Eric Quintela, o bloqueo de Kevin Larsen. Eric Quintela vai xa esquerda, continúa Eric, quere romper a defensa, penetración de Eric, lástima, non entra. Sí, apareceu Belese para intimidar o xusto e dificultar moito esa penetración, esa finalización. Agora outra erro dende a liña de 3 de Cosur Betis, que probablemente é o que está permitindo a Río Breogán pouco a pouco meterse no partido, porque as porcentaxes dos sevillanos dende a longa distancia están a caer. Empezaron ben, pero agora efectivamente eu creo que un pouco de precipitación. Teñen moita, non sei como decir, moitos xogadores capaces de asumir a responsabilidade, non? Carrington é tirador, a un alapivo como Carrington tamén o millor que ten é o lanzamento, Bertans, é dicir, a veces, pois eso, se non se escolle ben. Bueno, balón para Musa que perde, se queixa, pero non hubo nada. Bertans deixa para Burjanase. Outro tiro moi difícil. No último segundo do primeiro cuarto. Bueno, ao final o Breogán non chega mal ao final dos 10 primeiros minutos, tendo en conta que o Betis chegou a dominar por 7 puntos, 7-14. Era o que ia decir, dun 7-14 pásase a un 14-15, aproveitando, bueno, peores decisións e o mal tino dende a longa distancia de Real Betis, que creo que está nun 2-7 dende a liña de 3, pero errando, se non recordo mal, os 4 últimos que tentou no primeiro período. E bueno, semella que coas rotacións Río Breogán pois pudo atopar un pouquiño máis de fluidez e sobre todo, bueno, que Musa sí que foi quen de ter ese punto extra na anotación que sempre é tan necesario no Río Breogán por parte do Bosnia. Bueno, pois final do primeiro cuarto no Pazos Deportes, Río Breogán 14, Cosur Betis 15. Mardo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49.
Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. Mardo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Empezó segundo cuarto, va prácticamente un minuto de este segundo cuarto, como van a empezar con un quinteto Bell, Kalinowski, Cácinas, Larsen e Iván Cruz. Sí, buscando saídas para tiradores nesa primeira posesión, ben defendido porque cambian cos exteriores Almazán Bertáns, que era o que viñamos falando xa no primeiro cuarto cando coinciden en pista, e agora outro tiro moi difícil, Magua porque o rebote ofensivo atrapa o Acbelese e ollo Paco as perdas de balón, 5 co Sur Betis, 6 Río Brogan. Que non é habitual no Brogan, o equipo que menos perdas ten por partido, agora lanza Burjanarse. Moi ben, sobre todo ca finta de pase que lle permite ter ese tiro na media distancia totalmente liberado. A primeira canasta deste segundo cuarto. Sí, máis saídas bloqueadas para Kalinowski, agora máis liberado. Canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, canasta tripla de Kalinowski, segunda do Breo. Sí, moi habitual, cando el entra en cancha como sexto home. Intentan utilizar de foco ofensivo, de atracción sobre esas salidas bloqueadas. E outra vez Burjanache, que vai quentando que na media muñeca. Distancia pues, tópase cómodo, agora esquina curta, 4 puntos seguidos para él. Bueno, pois o Brogan logrou empatar a 17, volve estar o Betis por diante da 17-19, e Belgeis defendido por Pepe Pozas, o bloqueo da dereita, el vaise pola esquerda, continúa Belgeis, amasando muitísimo balón. Belgeis 3 segundos, ten que lanzar Geis, non entra, non está hoxe acertado, balón para Betis. Sí, tocou Larsen, unha situación que inician o movimento moi tarde, buscan o que chaman os pick and roll, que é a situación de bloqueo directo cun cego, onde dependendo como reacciona a defensa, pois Kalinowski ábrese despois de poñer ese bloqueo, indirecto cego, pero a situación non saiu especialmente ben e Geis ataca ao lado oposto, en esa situación erra. Partido bastante trabado hasta agora, Gerdler. Sí, con pouca continuidade, cun Brogan con máis problemas para ofensivamente atopar opcións. Agás esas situacións de Musa penetrando e ese tiro liberado de Kalinowski agora no segundo cuarto, pois está a custar moito. E outra vez Burjanache facendo dano, agora atacando sobre Mote, sacolle a falta a Iván Cruz. Máis trocos, marcha Pablo Almazán, aparece Blankenberg, que é un xogador belga que eu pude ver cando xogaba na sub-20 en Porto nun campeonato europeo, que tiña intención de ser drafteado este ano, pero quedou fora, apareceu a oportunidade de entrar en ACB. O lanzamento de Bertas, que é unha auténtica pedrada
E o rebote para Cachinas. Xoga Belgeins. Ordenando os seus compañeiros, fai falta pois esa coherencia que tivo Brogan nos outros partidos. Hoxe máis problemas en ataque. Continúa Belgeis, quería xogar con Larsen, o balón chega con certos problemas o danés. E a falta finalmente de Brechenberg. Sí, uso das mans para controlar que lle comezaba a postear a gañar terreo Larsen despois dese balón que queda medio solto. Está Breogán pasándose menos o balón, está comezando tarde a atacar e agora mesmo Belgeins asumindo demasiado bote para non gañar ninguna vantaxe nin xogar especialmente algo. Balón para Kalinowski, lanza Kalinowski, canasta de 2 de Kalinowski, 5 puntos xa para o estadounidense. Os 5 de Río Breogán neste segundo cuarto, e o que falábamos, as saídas bloqueadas cando está en pista. Empate a 19. O balón para Brechenberg. Por certo, 3 anos de contrato ten co Betis. Sí, que é un rapaz de 21 anos. E agora outro erro nunha situación sinxela de Todorovic. O balón para Gel, saca para Cachinas. 3, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde de Mindaugas Cachinas. Ahora sí estuvo ben Belgeins. Sí, transición, el en campo aberto. Está moitísimo máis cómodo, penetración, balón dobrado a esquina. E o que falamos, Cachinas Pesquedos nesa posición. O ano pasado en Levouro por riba do 40%, pero outra vez Burjanache, rebote ofensivo e saca a falta o lituano. A Mindag. Sí, e se non me corrixes, Paco, este 22-19 debe ser das primeiras vantaxes no Breo en todo o partido, sí. É a primeira porque xa empezou 0-3 ca tripla de Almazán. É a primeira ventaxa do Brogan no partido. Marcha Pozas, aparece Shannon Evans. Vai a sacar Evans. O balón para Bertans. Bertans, agora a axuda de Larsen. De novo para Shannon Evans. Shannon Evans diante del Belgeins. Shannon Evans se forza moitísimo. O rebote vai a ser para Breogán. Sí, pero claro, ten que xogar Breogán porque soltouse a posesión. Exacto, que non tocou o aro, 24 segundos. Está Betis cada vez ofensivamente xogando con menos criterio. Agás as situacións de Burjanache, moito tiro forzado, moi parados, pouco movimento. Agardemos que poda aproveitar este tramo agora Río Breogán para gañar un pouco máis da vantaxe no marcador. Pois sí, porque entre outras cousas o Breogán non está xogando ben, pero está chegando ben por diante no marcador, non? Eso é unha boa cousa. Falta Musa, falta Majalbasi por entrar en partido. E ainda se vai por diante. Iván Cruz, canasta! Tripla, canasta de Marzo Saúde, tranquilo Alex, quita respiro, canasta de 3 de Iván Cruz, é a segunda dos xogadores do Betis, por certo. Na mesma posición que a primeira, esquina esquerda do campo, e ollo Paco, porque son 3 triplas anotadas por Río Breogán, que vai de terceiro cuarto, e agora sí que... No segundo cuarto. Perdón, no segundo, e agora está, iba a decir, gañando situacións de ataque, pero bo ataque, bo balón dobrado, pase picado, e Todorovic vai xogar a nota. 25-21 despois desta canasta de Todorovic. O 25-19, obviamente, a máxima. O balón para Belgeins. Xoga con Larsen. Larsen, que non ten confianza, vai a pitar de zona, claro. Sí. Indiscutible. Sí, por aparte tamén está Iván Cruz, que atacara o rebote ofensivo pensando que Larsen ia finalizar esa situación. O que é a confianza nos xogadores. Esta mesma posición para Larsen era, vamos, non pensaría voltar. Sí, non dudaría en rematar esa acción. E tempo morto, Paco. Bueno, pois hai tempo morto no Pazo dos Deportes, 4:51 para chegar ao descanso. Agora sí, a ventaxe para o conxunto de Lugo. Río Breogán 25, Cosur Betis 21. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo.
Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 4 de 9 en triple Obreo, esto está dándolle oxígeno, equipo... Sí, sobre todo era o que ia comentar que veñen dun de 5, é dicir, neste segundo cuarto, perdón, outra vez. 3 de 4. Está deseando que remate o partido así, verdad? Sí, Nota sería unha boa nova. Claro. Só o erro de Belgein sobre a Bucina naquel primeiro ataque do segundo período. Esa tripla que lle está dando aire a Breogán. Como tripla anota agora Blengerberg, xogador belga, desatascando un poquinho o seu equipo que levaba un par, 3 de minutos con moitos problemas a nivel ofensivo. Bueno, pois a canasta tripla que volve a poñer ao Consur Betis a só un punto do equipo lucense. Vai a sacar Belgein, o balón impulsado da en Evas, parece que Carrington fixose daño no seu nocello, se veía que escordedura, non sei se pisaría alguén. Está movéndose, sí, sobre todo para que non se lle quede frío o pé, esa parte do corpo, se veía que nada. Belgein vai a sacar de novo o balón para Larsen, volta para o canadiense Kalinowski, Cachinas, lanzamento dentro de Cachinas, agora non entra, pero recupera o rebote. Cachinas se vai para dentro, deixa para Kalinowski, o lanzamento triple, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, de Tyler Kalinowski. 8 puntos para él, que sexan 4 de 6 nas triplas no segundo período, mantendo Brogan a nivel ofensivo acerto dende a longa distancia. Bueno, pues aí está agora Todolovic querendo superar a Larsen, non pode, ten que sacar o balón é para Shannon Evans desde moi lonxe. Evans non entra ao rebote, lástima para Todolovic, anota o xogador montenegrino. Non estivo ben Larsen pechando o rebote defensivo, de feito recoñecía o seu erro, e Todolovic nesa segunda opción mantén a Betis noutro ataque moi malo, moi espeso, pouca circulación. Larsen de 3, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, ahora de Kevin Larsen. 5 de 7, como está Río Brogan? 26-75, Paco. Balón agora 2+1. Sí, porque el Haynes vai tarde a esa axuda, ademais contra Todorovic non ten nada que facer. Creo que co Sur Betis se detecta esta situación de atacar e a decir a Larsen no bloqueo directo pode xerar moitos problemas, pero Paco Olmos inmediatamente devolve a pista Rasim Mahalbasic. Bueno, pois vai a voltar Mahalbasic, mentras Todolovic que anotou o seu punto número 8. Sí, e Carrington no banco que vai ser tratado dese nocello, Mahalbasic no adicional, 3-0-6 para chegar ao remate da primeira metade. Todolovic erra, lástima o rebote para Cavasele, para Vito Brown. Abelese, que non entra. O balón para Mahalbasic, pues, quería facer unha cousa moi rara que saliu mal e agora Evans o que anota. Sí, sobre todo porque Brogan ten a moitos xogadores por debaixo da liña de tiro libre, en esa perda permítelle correr sen opción casi de balance a Consur Betis, 31-30. Sigue a igualdade, ainda que ahora co Brogan por diante no marcador. Kalinowski para Mahalbasic, canastón ahora sí, por fin, de Rasim Mahalbasic. E que listo Kalinowski, esa gravidade que el xera nas saídas bloqueadas, permite atención defensiva, riza un pouco un bote e atopa a caída ao aro de Mahalbasic. Está mala defensa de Consur Betis en lado feble para pechar esas situacións. 33-30, sigo partido nunha posesión, Paco. O balón para Evans, que agora está a xogar todas, ou casi, sin moito acerto.
Bueno, pues aí a punto de recuperar o Betis, non era bo pase de Kalinowski, pero o balón impulsado por Pablo Almazán, vaise pola liña de fondo, sacará Brogan desde o propio campo, debaixo da propia canastra. Kalinowski xoga contra Belhens. O base defendido por Evans, balón para Kalinowski, continúa Belhens. Kalinowski quere irse hacia adentro, lanzamento de Kalinowski que non vai a chegar ao aro, moi forzado. A única mala decisión de Kalinowski de momento no partido. Outra vez Evans. Veremos como se estiran o mismatch, queremos buscar a Vito Brown triangulando, aí está. E segunda a falta de Hayes que vai a ser a segunda. Sí, estaba claro, xogaban ese bloqueo directo chegando. Switch, cambio defensivo de Río Brogan e utilizan a Todorovic para triangular cando Brito Brown xa tiña na vertical do aro metido a Belhens. Pero non, é a primeira, Belhens a primeira. Non, a segunda, agora, tardou o marcador porque a mí xa me parecía tamén. Todorovic vai a perder diante de Mahalbasi e agora falta antideportiva. Sí, é clarísima. Está Todorovic dende a primeira posesión con esos contactos no rebote, máis pendiente de certas situacións arbitrais que de xogar. Primeiro equivócase a nivel ofensivo nesa perda e despois gasta unha segunda falta antideportiva. Que é a terceira, ademais. Non teño moi claro Todorovic se mentalmente está no partido. Terceira falta para Todorovic e esta antideportiva vai a significar 2 lanzamentos de tiros libres para Mahalbasi, que xa anotou primeiro e ademais, despois do segundo, posesión para o Brogan. Sí, pero creo que o pago de Todorovic é a segunda. Tiñamos no minuto 3 e no minuto 7 que foi cando sentou. Sí, pero recorda que a primeira foi de Bertans, aquela que creíamos que era de Todorovic, os colexiados daron ya a Bertans. A segunda. Sí, de feito Joan Plaza manteno en pista, con 3 seguro que non arriscaría. Anotou os 2 Mahalbasi. É momento importante porque Breogán se anota, podese poñer con máis de 2 posesións de diferenza. 35-30. Belhens, o taponazo de Breihenberg. Subindo o balón Pablo Almazán. Pois é unha mágoa porque era unha situación óptima para o mellor chegar ao descanso con ese máis 6, máis 7. Balón para Evans. O lanzamento de Víctor Brown, canasta tripla de Víctor Brown, non se vai do partido Betis. No, sin ser un ataque especialmente bo, atoparon a calidade individual agora de Víctor Brown desde o 6.75. 3-5-3-3, o lanzamento que non entra de Musa, o rebote para Mahalbasi, gaña a liña de fondo Mahalbasi. Aí pudo haber falta persoal de Pablo Almazán. No, indica que... Sí, pero non é. Indica que levanta a man. E o rebote ofensivo, boa situación aí porque forzaran exceso Musa a penetración. E o que falábamos de Mahalbasi, se pode sempre vai intentar buscar liña de fondo, aparecen os trocos, Akbalese en pista, marcha Todorovic. Eu creo que agora si non quere que poda haberse implicado nunha terceira falta antes do descanso. E troco na dirección do xogo no Río Breogán, aparece de Quintela, marcha Belhens. Se va a Belhens que non estuvo especialmente atinado na dirección. Está gastando moito bote. Mahalbasi con Brown, continúa o xogador austriaco, aí balón para Kalinowski, quere xogar con Mahalbasi, o lanzamento de Mahalbasi, hai falta, pues dous tiros para o xogador con pasaporte austriaco. Pois eu creo que agora o colexiado trabúcase, para mí a rotación de Pablo Almazán fora perfecta. Danlle falta, boa opción para Mahalbasi de anotar. Danlle a primeira falta, por certo, para Pablo Almazán. E 2 tiros libres para Mahalbasi, quedan 31 segundos, 3 décimas para chegar ao remate do primeiro tempo. Mahalbasi que anota o primeiro, 7 puntos. Sí. Bueno, pues a lo tonto xa está aí casi como Kalinowski, con Musa 7, con 8 Kalinowski no segundo cuarto, Musa 7 no primeiro cuarto, e Mahalbasi que xa aparece casi, como ben dis, como máximo anotador do Río Breogán. 37-33, 2 tiros libres anotados por Mahalbasi, os últimos 4 deste xogador da liña de personal, que ben o fixo agora Evans. Sí, porque finta que vai coller o bloqueo, despois é rapidísimo para atacar o reyecto ao lado oposto, e aí non contra un, Eric Quintela non pode facer nada. Bueno, pois quedan 10 segundos.
para chegar ao remate. Tamén son os segundos de posición que queda o equipo de Lugo. Aí vai Musa, creo que hai falta clara. Falta moi clara de Dani Akbelese. Haberá lanzamentos de tiros libres para Musa con 2 segundos, 1/10 para o remate do primeiro tempo. Deciden cambiar na situación de bloqueo directo, como a case sempre a esquerdas Musa penetrar, e cando buscaba o tapón Akbelese, os colexiados indican que hai contacto. Bueno, pois 2 tiros libres para o xogador de Brogan. Podría poñer outra vez, como te gusta decir, Edgar, con máis unha posición de diferencia. Sí, é importante porque sempre, claro. Co volume de tiro que agora mesmo implica o triple no baloncesto moderno, pois ao final que sexan 2 ou sexan 3 puntos tampouco acaba de ser definitivo en moitos momentos. Erra o segundo e invade zona, sacará co Surbetis. Aí Musa foi un pouco a olla. No, eu creo que cando sabe o balón das súas mans, sabe que non vai entrar, pero sabe tamén vaya polo rebote que se invades, claro, impides o posible rebote ofensivo. Sí, porque compañero. ataca o rebote antes de que toque o aro. E ademais outra cousa, con 2 segundos que quedan, un segundo, 6 décimas, saca máis adiante co Surbetis. Saca para preparar. Se ten que xogar con un segundo dende un rebote é moito máis complicado. Claro. Bueno, pois Musa, que non estuvo moi listo nesta acción. Volven os 2 segundos, claro, teñen que volver 2 segundos, 1/10 que había, porque non chegou a tocar ningún xogador o balón. E Paco, 6 de 12 Río Brogan dende a liña de 3, 5 delas anotadas no segundo cuarto, fundamental para que o equipo ofensivamente gañara moita confianza e moito ritmo e tempo morto de Joan Praza para preparar algo nestes 2 segundos. 2 segundos, 2/10, eu creo que eran 2 segundos, 1/10, tampouco nos imos pelexar por isto. 38-35, estábamos comentando, Edgar, 6 de 12 en triple sobre Brogan, pero 5 neste cuarto que eu creo que é o que lle está dando a ventaxe a un Brogan que non termina de xogar ao nivel, ca coherencia, ca consistencia que vimos nos partidos anteriores. Sí, o mellor é un Río Brogan de máis impulsos que de continuidade. É certo que a aparición de Kalinowski, sobre todo abrindo esa tapa dende a liña de 3, foi chave. Tamén Iván Cruz dende as esquinas, esta esquina esquerda. E iso, bueno, agora mesmo é fundamental tamén para que o mellor podan atopar outra vez de xeito máis cómodo algunhas penetracións, algún balón interior a Mahal Basic, e con ese trío Mahal Basic, Musa, Kalinowski, pois mantendo a produción ofensiva do equipo. Además hai outra circunstancia creo que importante. Non vimos hoxe transiciones no Brogan, moitos menos contraataques. Aquela tripla de Cachinas que lle dá Belhens en transición penetrando. O Brogan necesita moito ese xogo vertical, ese anotar en superioridade. Bueno, atención porque hai 2 segundos, 1/10. Aparece Saco en pista, eu creo que é para defender o sacador. Efectivamente, eu creo que se vai a poñer aí diante para que o que saca non teña moita visión. Exacto. Con el diante, facendo de corpo opaco, aí vai o lanzamento, o saque, millor dito. Que tontería. Ir buscar o roubo pues con Akbelese, e que claro. ademais a situación, Paco, é sí, que vai que a recibe recibir Akbelese a 8 metros do aro, que pode anotar unha situación así por poder, pero a probabilidade de que o consiga é moito menor. Quere atacar o roubo, Mahal Basic en ese contacto, comete creo que a segunda falta ademais, e dai os tiros libres. O xogador máis listo, ¿no?, por decirlo así, cometa un erro destas características. Akbelese que non aproveita o primeiro dos lanzamentos. Sí, a boa nova nese caso é que Akbelese non é un gran tirador de tiros libres. E ten pa colmos pedido tempo morto. Dixo que non é un bo tirador, Alex, vai a meter o segundo. Non falla. Queremos ver, mira, paca. Ahí está. Pero sigue siendo un 50%. Eso sí. 38-36, queda todavía 1 segundo e 1/10. O que pide tempo morto agora é Paco Olmos, o adestrador do Río Brogan. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti.
sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 22 0099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Un segundo, unha décima, o Brogan sacará debaixo da propia canasta, bueno, pouco bueno, se pode facer. Poden buscar algunha situación de bloqueo cego para que corra. Ou unha partillada como que fixo agora Majalbasi. De feito, aí está, mira. Aí, non sei, todo o mundo se move, o balón para Eric Quintela, xa non vai ter o tempo. Chegamos ao remate do primeiro tempo. A ventaxe é para o conxunto local, para o Río Brogan, só por 2 puntos, 38-36 Edgar, pero tal como foi o partido, eu non me atrevo a decir que seña unha mala perspectiva para o conxunto broganista. No, primeiro porque só queda millorar, quero dicir. A situación do -7, que podería xerar algunha dúbida, é capaz de controlala unha vez que desaparece ese quinteto con 2-5, que veremos que sucede na segunda metade, se o repite e que resultado dá. Caída de porcentaxes de Betis no tramo final do primeiro cuarto, moitas perdas ambos os dous equipos, ata 11 conxuntas, o que comentábamos, e despois, bueno, pues a chave para que Brogan comece a gañar confianza e ritmo está que aparecen as triplas, sobre todo Kalinowski, as esquinas, saca proveito o equipo de Paco Olmos, e Betis sen facer tampouco un partido especialmente bo, porque non está a ter ese punto de traballar a nivel ofensivo, pero bueno, está unha posesión, eu creo que para eles... Tivo momentos, non? Empezou 5 puntos consecutivos. Sí, despois Burjanache na primeira rotación, apareceu aí un momentiño Shannon Evans cun par de penetracións Bulgember, a canasta triple en un momento onde o moi difícil despois de tempo morto, sí, bueno, pero tamén a impulsos. Bueno, pues de momento esto, a impulso nos estamos movendo nesta primeira metade. Queda, obviamente, todo por decidir. De momento, despois da primeira metade, Río Brogan 38, Cosur Betis 36. Así, prevención para a saúde, traballo e asesoramento en equipo, multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que los cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 22 0099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual.
Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Aquí estamos en tempo de descanso no Pazo dos Deportes que hoxe, xa lles contamos ao principio, viste case como son os seus millores momentos, 80% de capacidade, a xente obviamente non deixou escapar a oportunidade, colorido ambiente no partido, lástima que de momento o partido non está respondendo a tanta expectación. Xa decíamos que é un partido importante para ambos os dois conxuntos. O Betis ven de dúas dolorosísimas derrotas, perdeu en Murcia por 22 puntos de diferencia en propia cancha frente ao Manresa por 42. Foi unha semana moi complicada para os sevillanos, necesitan reivindicarse neste partido e o Breo, pois que bueno, despois de seu bo inicio, xoga hoxe por primeira vez contra un rival directo. Saben da importancia deste resultado e quizás por eso pois estamos vendo a dous equipos bueno, pois con máis imprecisións das debidas. O Brogan non logrou coller o millor do seu xogo, non está dominando o rebote, non hubo verticalidade, hubo poucas opcións de transición, unha ou dúas canachas chegaron tan só en superioridade, pero aínda así o conxunto lucense vai por diante ao marcador. Dende logo foi clave en este segundo cuarto o lanzamento de 3 puntos. Foron 6 de 12 ao final dos 20 primeiros minutos, pero 5 desas 6 canasas triples foron conseguidas no segundo cuarto. 38-36, todo por decidir no Pazos Deportes. Estamos xa moi pouco de que de inicio a segunda metade. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo.
multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que los cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 22 0099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud. Cursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. En tempo de descanso, saíron xa os xogadores do Río Brogan, fano agora os do Cosur Betis, e falábamos, bueno, fai nada, un minuto, Edgar, de que o Brogan estalle faltando, pois, primeiro, domiñar máis o millón o rebote baixo propia canasta. Isto lle permitiría atacar en transición, tan só un contraataque, unha canasta de superioridade durante os 20 primeiros minutos, e van 8 pérdidas que non es que señan excesivas, pero para o que ven sendo habitual nestas primeiras horas para o Brogan, si son moitas. Sí, sobre todo no primeiro período. Desas 8, 6, eses primeiros 10 minutos que lastraron bastante a nivel ofensivo o equipo, e o rebote é certo que hai momentos nos que a Cresele, Pito Brown no segundo cuarto foron capaces de facer algo dano, tamén o xogador belga cun par de accións, pero sobre todo creo que a Brogan está a faltar o que atopou que as saídas bloqueadas de Kalinowski noutros tipo de situacións, de poder dar un pase, de poder xerar unha vantaxe. Está a costar eso algo máis, pero bueno, que decíamos antes do descanso, que a mellor das novas é que foron capaces de pasar un momento difícil con menos 7 e agora mesmo pues, lideran o marcador. Sí, que ademais ainda non apareceron xogadores. Belgeis leva 0 puntos, unha valoración negativa despois desta primeira metada, e Majalbasi tampouco estuvo, aínda que leva 8 puntos, bueno, pues na liña que nos ten acostumados dende o inicio de tempada. Musa 8 puntos, pero mellor tampouco con esa explosividade que quizás espera del, non? No, sí, Musa sobre todo as perdas do primeiro cuarto, das 6 de Río Brogan, 3 saíron das súas mans, sobre todo aqueles 2 pases a ninguén, e a partir de aí, bueno, eu creo que o que falábamos, que sin ser un Brogan tan fluido como noutras ocasións, que ao mellor é un pouco de mala costume, ainda que solo
ían tres xornadas, porque é certo que este equipo vai ter tamén momentos onde non sempre vai poder facer un baloncesto ao mellor tan continuado e tan bonito, porque ao final a calidade tamén influe, e a regularidade de todos os xogadores pois non vai estar a ese nivel. Non, tamén é o que decía Mahalbasi nesta semana, non? Agora ao Brogan todo o mundo xa sabe o que hai. Exacto. Xa esperan, xa saben o que se van a topar, xa esperan con seriedade. Bueno, o mellor non é como se esperaba ao principio, non? E isto, bueno, pois se complica un pouco as cousas. É que o que falamos dos scouting, de que pouco a pouco irán sendo mellores, e se o mellor, valga a redundancia, nunha situación de inicio de temporada pode haber certa relaxación co recén ascendido, que por descoñecemento directo de moitos xogadores. E que pode haber algún equipo pois que lógicamente ten un plantel, un roster máis profundo e confía que incluso eso lle vai dar máis opcións no partido, pois claro, cando Brogan é capaz de gañar fácil, entre comillas, a Lenovo Tenerife no partido inaugural, cando en Burgos compiten en dúas partes totalmente diferentes, pero son capaces outra vez cando aparece o tiro de 3 de despegarse no marcador e gañar, cando en Barcelona pelesa que teñen posesións con -3 e -1, un par delas de cada vez que estragan, bueno, pues eu creo que esos son alertas, avisos que despertan a todo o mundo, e máis a un Cosur Betis que ven necesitado de victoria, que sabe que é un partido que no final de temporada vai sumar dobre o mellor. Bueno, o quinteto co que vai empezar o Brogan en esta segunda mitade é o que empezou o partido. Agás a situación de Jordan Saco, que queda no banco, e Iván Cruz en pista, é dicir, voltamos ao que ti comentabas, fora os 2 5. Sí, estructura máis habitual, por dous motivos. Xa o inicio de partido cos 2 5 non foi especialmente bo. Hai que lembrar que ademais Iván Cruz está atinado dende a longa distancia con esas 2 triplas, e que Saco ten 2 faltas. Bueno, pois o quinteto do Brogan, como se estivera deseando que empezara xa isto na pista, o Betis faino agora mesmo. O Betis, pois con Pablo Almazán, Shannon Evans, Carrington, Víctor Brown e Todorovic. O quinteto que empezaron. Exactamente. Bueno, pois vai a poñer o balón en movimento Musa. Faino para Belhens. O base do Brogan, xogando con Sergi Quintela, outro coxe ainda se agaso a primeira canasta do partido. Exactamente. Non se ve, ahora ven o balón que chega para Mahalbasi, non vai a valer. Está ben pitado, chega tarde na axuda outra vez, tendo problemas co Sur Betis para controlar as caídas, as continuacións dos interiores de Río Brogan. Nesta ocasión Pablo Almazán vai un pouco tarde, agarra Mahalbasi abaixo antes de que levantar o balón, por eso non é de tiro. Segunda para o exbroganista. Vai a xogar o Brogan e Mahalbasi o que ten o balón. Negando agora ben Pablo Almazán. Musa quería romper a Todorovic, vai non facer ahora. Penetración de Musa, deixa Mahalbasi. Non anota Mahalbasi. Sí, porque está Mahalbasi casi ocupando o lado que quere atacar Musa, que é esquerdas. E aínda que dobra o balón, non ten espazo para levantalo. Xogando Víctor Brown, amaga o lanzamento de 3, defendido por Iván Cruz, vai a recuperar Mahalbasi, xoga con Zanan Musa, o bosnio. Cuarta perda. Mal pase, Paco. Pois moitas perdas da estrela do conxunto lucense. O balón para Almazán, Todorovic vaise por lado contrario, volta outra vez para xogar do poste baixo. De frente del Mahalbasi. Falta clara, empurrón de Mahalbasi. Sí, danlle 2 tiros porque Todorovic aí sendo listo cando ten o contacto e o silbato, pois tira o balón ao aro, acción de tiro continuada, vai o tiro libre, pero co Sur Betis con problemas porque nega ben Mahalbasi o primeiro balón interior. Todorovic ten que recibir moi lonxe porque Víctor Brown non triangula para buscar situación de poste alto, poste baixo, e ainda así son capaces de sacar algo de proveito. É a terceira de Mahalbasi, non, a segunda, non? É a segunda. A segunda de Mahalbasi, xa comentáramos antes. Todorovic que anota o primeiro tiro libre, tamén o segundo. 10 puntos para Todorovic, empate no marcador, empate a 38. Xogando Sergi Quintela con Belhens que non rompe. Continúa Quintela, este vaise para dentro
Deixa para o tripla de Iván Cruz que non entra, o rebote para Quintela. Belgeis de 3, agora sí, canasta tripla, canasta de Marcos Saúde, a primeira de Trai Belgeis. E Carrington que sigue sen enterarse especialmente de que Sergi Quintela a esquerdas penetra, non atopa a tripla liberada a Iván Cruz despois do balón dobrado, pero o rebote ofensivo dun pequeno outra vez, esas situacións que se están dando no Río Breogán, e Belgeis non perdoa. O lanzamento de Almazán que non entra, o rebote Carrington. para Carrington. Carrington que quere insistir, vai a ter que saca para Todorovic. Todorovic busca a terceira de Mahalbasi, deixa para Almazán. Horrible secuencia, porque penetra Todorovic mentras corta Almazán, casi se chocan entre eles. O primeiro pase sen espazo, despois o de Almazán buscando unha esquina que non está ocupada e ademais medianamente defendida, unha secuencia moi mala de Cosur Betis. Bueno, 41-38, ventaxa do Brogan, que é o que ten a posesión nestes momentos. Sergi Quintela para Zanan Musa, abre Zanan Musa, deixa canasta de Musa. Saída de indirectos, vai moi por detrás Pablo Almazán nesta ocasión, das peores defensas que lle fixo a Musa no partido. Riza, e aí a esquerdas outra vez, con ese tamaño, con esa extensión, anota o Bosnio. 43-38, volta a abrir un pouquiño de ventaxa de brecha o equipo lucense. O lanzamento que non entra, o rebote é para Iván Cruz que xoga con Belgeis, corre o base do Breogán, non entra. A bandexa fixo todo ben. E agora falta de Musa antideportiva. E vanlle pitar antideportiva porque o contacto é lateral e ademais por unha situación clara que el non quere facer outra cousa que interrumpir o ataque, non quere defender a acción. De aí antideportiva, a subía a bancada do Pazo Universitario. Segunda de Musa, que lástima. Estas son as xogadas que poden decidir un partido. A bandexa que unha bandexa que erras e despois unha antideportiva que cometes, porque hai que lembrar que a norma é contacto lateral ou por detrás. Neste tipo de situacións é antideportiva. Musa ven lateralmente para meter o ombreiro e o brazo e interrumpir a transición ofensiva de Cosur Betis. Bueno, pois aí... E aparte un momento onde o equipo sevillano volvía a ter dificultades, opción para atacar e poñerte nas tres posesións de marxe, e agora anotan dos tiros libres, sacarán campo de ataque, 43-40, Paco. 11 puntos para Evans. Xogará o conxunto andaluz. Evans, o balón para Carrington. Es Víctor Brown. Todorovic buscando aí a terceira. E se esgota a posesión. Ven agora a defensa, aguantou ben Mahalbasi, arriscando un pouquiño, non? Sí, sobre todo a primeira vez que buscan ese balón interior, non o hai. Outra vez Víctor Brown vai tarde para triangular e o Cosur Betis queda totalmente parado. Incluso cando Todorovic búsquese un contra un, non se move ninguén, non hai ningún corte. Eso facilita moito a defensa de Río Breogán, que estivo ademais a bon nivel. 43-40, balón para Gés, agora sí. O balón para Mahalbasi, Pablo Almazán mete a man, é a terceira do granadino. Belgeis con un pouco de espazo, de poder penetrar, de poder correr. Bueno, reencóntrase ca mellor versión. É que Belgeis necesita isto. Belgeis necesita rapidez, verticalidade. Aí está o seu xogo. Bueno, troco no conxunto andaluz. Vaise Pablo Almazán. Vai entrar Bertans. Sí, troco obrigado polas tres faltas. Veremos agora se da San Musa pois pode estar un poquinho máis cómodo. Mahalbasi anota o primeiro. Bertans que non está tendo... Bueno, creo que tivo 2 ou 3 tiros na primeira metade, rounos, ademais algún bastante considerable. Anota os dous lanzamentos de tiros libres Mahalbasi. Voltan os 5 de diferencia para o Río Breogán. Lembremos que, bueno, xugou 3 Euroligas, non? Outra perda de Todorovic, enseñando moitísimo balón a Mahalbasi. E Musa, e a esquerdas Musa. Canasta e adicional. Canasta e adicional de Musa, que o celebra case como se fora un gol.
Sí, porque é ademais... máis, casi como se fora un gol do Barça que fai meses que non o mete. Bueno, eso a ti, Casi, claro, casi. Mira que alegría. Pero Todorovic outra vez enseñando moito balón, e Mahalbasic é listo, ten mans rápidas, tocoullo, xeira esa perda de balón e despois campo aberto que falamos, Musa a esquerdas, e que Musa mide 2-4 Paco, esas extensións son moi difíciles de defender, terceira de Todorovic. Bueno, pois... E ollo, momento moi importante de partido, 48-40 máxima para Río Breogán, co Sur Betis, se ten un chisco de dúbidas no que falta, pois pode ter problemas. Sí, porque ahora poden empezar as dúbidas, ¿no? Despois de dúas derrotas tan contundentes, a ver se o Breogán é quen de aproveitar isto. O balón é para Bertan, xoga con Abdelese, tapón o balón que chega. Creo que foi Evans, Carrington, ¿no? Carrington, sí, que nas situacións de bloqueo directo con Carrington siguen negando a Manforte a esquerda, obligan a dereitas. A situación non estaba mal xogada, pero Abdelese dubidou en levantar e ir a polo aro e casi comete unha perda, quedou ese tiro na media distancia. Musa con Abdelese, Musa, vaise para dentro Musa. Falta. E a falta de Abdelese. Sí, ten ese mismatch, é certo que o mellor cun par de botes de máis, pero gañou o contacto e outra visita ao tiro libre da San Musa. Abdelese o ten complicado para frenar aí en 1 contra 1, vai a ter que no emplaza buscar outra solución, porque esa axuda inmediata se pode facer, pero que non ten sentido es que manteña, o sea, que non volve a ver o cambio antes da penetración, ¿no? E agora hubo tempo. O mellor tamén depende que deixes de tapar coa manta, posiblemente si dá un pouquiño máis de espazo, ver si Musa ten tino de o tiro en suspensión, que hoxe creo que non intentou, foi prácticamente todo camiño aro, todo penetración, obligalo a que gaste tiros que non sexan tan habituais ou tan cómodos para ele, podría ser unha opción. 50-42, 15 puntos Paco Musa. Los dos tiros libres, efectivamente, de Musa, agora vai a valer. Sí, porque Iván Cruz mete a man nesa penetración, nunha axuda lateral totalmente innecesaria, porque Vito Brown, emparellado con Mahalbasic, atacando de cara sobre bote, vai no superar 9 de cada 10 veces. O punto número 6 para Vito Brown. El xogador a tempada pasada de Le Mans, sí, formado na Universidade de Wisconsin, que vai intentar aproveitar o adicional faino, danos 7 puntos. Sí, respostando 2+1 de Musa con outro 2+1 co Sur Betis. Importante esta situación para eles. O Breogán co balón, concretamente Musa, defendido por Evans, Musa para Mahalbasi. Mahalbasi vai a ter que sacar para Musa, lanzamento tripla de Musa, tripla de Rafa Musa, canasta de Marzo Saúde para o bosnio do Breogán. Bueno, pues a primeira casi que tienen da longa distancia, o que falábamos, vai para dentro, 18 puntos Musa, que xa se Vito Brando un cobadazo de Mahalbasic, e agora Sergi Quintela tentando ir moi agresivo a ese man a man, empurra a Bertans. Pero está Breogán medrando outra vez neste terceiro período das mans de Musa, que está capitalizando prácticamente todo o ataque a nivel anotación do equipo. Mahalbasi que vai ser ao banco. Eu creo que ovacionado máis polas gañas e polo traballo defensivo, polo traballo que polo acerto do partido de hoxe. É moi importante todos os xeitos ter esa disposición, esa implicación, non? Sí, esa aperta Mahalbasi Musa que decíamos anteriormente. Porque ademais, si dos xogadores máis importantes do equipo poñen un listón de traballo e de implicación moi arriba, o resto teno que seguir obligadamente. Evidentemente. E agora antideportiva de Vito Brown, que se encara con Iván Cruz, métese Musa a defendelo. Creo que Saco é o máis inteligente neste momento de todos os xogadores que había aí, sobre todo afastando a Musa. Pois moi ben. No, bueno, Musa foi tamén a poñer paz. Sí, pero nesas situacións pode haber unha técnica para ambos os dous xogadores. Onte no partido do Murcia-Unicaja hubo dúas situacións consecutivas de Unicaja, o próximo rival do Breogán, por certo. Unha de Jaime Fernández
outra de Jonathan Barreiro, quero recordar, foron técnicas para Ecol, deixou o partido por unha... Pero despois hai unha antideportiva, técnica antideportiva de descalificación. Claro. Entón, a situación aí... Hai que ter cuidado, vamos. Vito Brown eu creo que ven da acción anterior do cobadazo de Mahalbasic protestando, mal ataque do seu equipo, agarra a Iván Cruz, é unha situación de frustración que de feito Joan Plaza creo que interpreta de xeito algo semellante porque entra Burjanase no lugar do norteamericano e ao final aí as de perder non ian ser para Cosur Betis, que xa tiña antideportiva pitada na súa contra. Bueno, pois... E ollo que está o máis 10 aí, Paco. Iván Cruz que anota o primeiro. No segundo, 8 puntos para él. No segundo, 8 puntos para Iván Cruz o partido de Iván Sí, Cruz. creo ademais errando só unha tripla, 2 de 3 dende a longa distancia, máis 10 de posesión. Breogán dominando un cuarto que vai moito máis lento que o resto do partido, pero con producción, e outra vez Musa esquerdas, balón dobrado, bo corte. Está caendo, canasta de Iván Cruz. Estaba descendendo ese balón, trayectoria descendente, no tapón de Akbelese. E tempo morto de Joan Plaza, Paco. 10 puntos de Iván Cruz. O Brogan que por primeira vez no partido supera o 10 de diferencia, 57-45. Ovación no Pazo Edgar. Espectacular, todo Pazo en pé, as 4.200 personas que poderá ver hoxe nesta mañá. Eu creo que todo o mundo tiña moitas ganas. E se ao final o equipo medra como está a medrar durante o partido, está a aparecer Musa, está a aparecer Mahalbasic, partidazo Iván Cruz tamén, bueno, todo o mundo lede apretando. Imos rápidamente aos nosos estudios. Río Brogan 57, Cosur Betis 45. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Prove a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Ca máxima intensidade, ca máxima emoción e agora mismo ca máxima ledicia posible porque o Brogan por primeira vez no encontro vaise 12 puntos por encima, 57-45. O balón é para o Betis, o lanzamento que non vai que mago, rebote ofensivo. A entrar para o rebote ofensivo. Sí, pero moitas dificultades, Betis, moi parados outra vez. Pepe Pozas outra vez no timón do equipo. Sí, gastando os 14 segundos casi botando outro pase horrible. E a carreira Belgeis. Belgeis con el Burjanase. Belgeis, no, canastón de Belgeis. Canastón de Belgeis, pois pode ser o momento importante do partido. Sí, un máis 14 xa, Paco, nova máxima. E o que falábamos, Río Brogan medrando cada segundo co Sur Betis cada vez con máis dificultades. O balón, outra perda. O Betis a piques de perder. E seguirá xogando con Consulta da Luz, atención, con 8 segundos só de posesión. E que eu estaría moi preocupado de ser Joan Plaza pola calidade dos pases de Cosur Betis. Pases en salto con moi pouca precisión e tensión. Agora situacións de alto-baixo con malos ángulos ou malas execucións, como Vito Brown na primeira metade, agora Dani Akbelese. Sí, moitos problemas nese sentido. Eric Quintel entrou en pista por Belgeis. Os dous lucenses en pista, Eric e Sergi. Balón para Pepe Pozas. Con Bertans, lanza Bertans. Non entra o rebote. Ten que parar o partido. Musa. Sí, pero ten que parar o partido porque Akbelese se fixo dano, Sí. Fixo no nocello dereito. Dano xogador nigeriano.
Sí, formado en la Universidad de Hampton, ex de Guipúzcoa Basket, ex de estuvo UCAM en Murcia, Grecia tamén o ano en Grecia pasado. varios anos. Non semella que poda continuar, está preparado Nick Spirsa, o ex de Obra, formado na cantera do Barça. De fútbol ou de baloncesto? A boa de baloncesto. Vale. Vai a xogar o Brogan, ten a posición xa o conxunto lucense. Sí, Sergi Quintela, que vai a sacar. Mais 14 posesión, Paco, Es isto momento- despois do primeiro cuarto non semellaba que o partido podría ter este camiño a continuar con el Río Brogan, se é posible. Balón para Musa. Musa. Outro mismatch que ataca. Deixa aí para Quintela. Quintela, penetración de Quintela. Xoga para Iván Cruz, perfecta. A conexión entre Eric Quintela e Iván Cruz. E máis 16. Sí, todo outra vez. Segue decidindo cambiar nas situacións de bloqueo directo con Dasan Musa co Sur Betis, pero non está podendo frenar. Agora non foi el o que anotou, pero sí serviu para que a defensa xa tivera que traballar, rotar e apareceran outros homes no ataque. Ollo. Como loitan cada balón. Musa. Tripla. Canasta de Marzo Saúde. De Zanan Musa. 6-4-4-5 é o que te iba a decir. Non tirada hasta ese momento de 6.75 e 3 triples. E outra perda e vai Saco. Vaise colgar, E rompe. cae o Paco. O partido Breogán. Para o partido outra vez Joan Praza. 66-45 máis 21. 9 de 16 nas triplas Río Brogan. ¡Qué momento de partido! O Brogan que quere romper totalmente son os primeiros puntos do saco. El tempo morto que ten que pedir de novo Joan Plaza por encima dos 20 de diferencia. Río Brogan 66, Sur Betis 45. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, 6-6-4-5. Que mañá de domingo Alex Gato vai collendo cor, vai despexando a néboa e saindo un pouco sol. Non che parece? Bueno, ahora non pode falar Alex Gato. Edgar, que isto vai collendo outro cor, que é o que quería comentar a Alex. Sí, Paco leva 30 puntos co Sur Betis dende o primeiro cuarto, con moitas dificultades. Breogán 42, o parcial é tremendo, a caída do equipo sevillano cada vez maior, e agora Bertans, por fin, esquina liberada, agora sí, anota unha tripla importante para ver se son capaces de reengancharse ao encontro. É a primeira canasta de Bertans. 6-6-4-8, mandando Eric Quintela, o balón para o seu irmán, para Sergi, aí a penetración, balón. E que outra vez cambian no bloqueo directo, incluso con Eric Quintela, teñen dificultades porque se o balón non está nas mans de Musa con este quinteto, pois non hai tanto xerador ofensivo, pero está Eric moi ben cortando a espalda de Spires e gaña esa situación, saca unha falta e tiros libres. O sea, unha situación defensiva que o Sur Betis podía dominar porque o balón estaba afastado das mans de Musa
donde neste quinteto pois hai aínda máis capital do habitual, pois remata cunha quenda de tiros libres para Eric Quintela por un corte. Pois aí vai, Eri no primeiro dos lanzamentos non anota, lástima. Non ten a mellor das súas mañas de cara ao aro Eric Quintela. Segundo tiro para o base lucense, lembren o marcador 6-6-4-8, un 39 para chegar ao remate o terceiro cuarto. Anota o primeiro dos seus puntos Eric. A 19 de diferencia para o conxunto lucense. O balón para Spice. Falta de Van Cruz a Burjanase, agarrouno, colléndose ese indirecto. E agora está a segunda de Iván, ou a terceira de Iván. Sí. Ia decir que nesta situación con Spires en posición de 5, bueno, pode abrir un pouquiño o campo. E agora sí, vai correxir o cambio Musa ao final. E outra ovación do Pazo. Cruz. Sí, o Pazo ahora xa o Barcelona, entre as ganas que había de vir un partido de ter outra vez este colorido. E este terceiro cuarto. E este terceiro cuarto, pues é normal. Bueno, la línea de tiros libres, Burjanase, xogador que coincidiu con Tito Díaz no Leima Coruña, por certo. Formado na canteira do antigo Cajasol, Caja San Fernando, con Porzingis desa misma xeración. E a partir de aí, pues, medrou na Leima Coruña, logo Andorra, Guipúzcoa Basket, Andorra, Gran Canaria. Eu creo que voltou a casa. Sí. Bueno, pois que por certo, o baloncesto Sevilla é o mismo, vai entrar Musa agora sí por ser quitado, ahora sí eu creo que é obligado. Ten que desfacelo porque non o tiña pedido. Exactamente. Entón, bueno, pois entra Musa, Sergi Quintela xa pediu o troco outra vez. Cae primeiro punto para Burjanase, decía que o baloncesto Sevilla é o mismo, pero en Lugo sempre xogou é a primeira vez, millor dito, que xoga cada denominación de Betis. Sí, dende que o club de fútbol absorbeu uno como a sección. Exactamente. 6-7-4-9 50, 6-7-50 para todo o segundo tempo, porque anotou os dous. O balón para Musa, Eric Quintela, que rompe de Eric. Eric non pode xogar balón interior, arrisca aí un pouco con Musa, queda un segundo, lanza Musa anda a súa casa, o balón que non entra e o rebote vai a ser para Spice. Sí, o que falábamos, con estes quintetos, se non hai salidas bloqueadas de Kalinowski, o resto non ten capacidade de xerar. Aí Eric Quintela pois deulle a pataca quente a Musa para ver se o talento individual, ainda que fora 8 metros do aro, podía solucionar unha posesión que probablemente fora das peores do Río Breogán en todo o partido. E agora Burjanase pois a base un pouco de ganas de pundonor, sacando esos tiros libres para tentar achegar un pouquiño máis neste tramo final de terceiro cuarto seu equipo, porque ao final un máis 21 a un máis 13 con 10 minutos por xogar, pois hai certa forma de encarar o que resta de encontro. Beca que siga o seu anotando tiros libres. Anotou o primeiro, lanza o segundo e tamén vai dentro, 8 puntos para Beca. Mais 15 Río Breogán. E agora semella que o Sur Betis quere aumentar un pouquiño o nivel físico da súa defensa, se é capaz de parar este ataque, bueno, pues poderá estar máis preto desa barreira dos 10, 13, 14 de diferenza co que afrontar o último cuarto. Belgeis, anota Belgeis. Si falamos de paso, mellorar a defensa en esas situacións que están xogando no lado contrario do balón, saídas de indirectos, o un contra un de Shannon Evans atrás é tan malo como nesta, e despois tenta solucionalo cun tiro aínda peor, pois co Sur Betis vai ter máis problemas. Canasta de Belgeis nun contraataque perfectamente elevado por Sergi Quintela, este o xogo que lle gusta o Breogán, claro, pero ademais Paco, o que lle custou recortar esos 6 puntos a Sur Betis e o rápido que voltan a estar no máis 20 Río Breogán por unha secuencia completa de Evans horrible, tanto atrás como adiante. E agora antideportiva de Carrington. É que son de Carrington. Son situacións de frustración e de non coñecer exactamente
cousas regulamentarias, porque ao final un contacto por detrás nunha transición é antideportiva sempre, por moito que proteste, por moito que se queixe. É quedando un segundo. Claro, que non ten sentido. É que probablemente non chegara o Brogan neste ataque. Bueno, mellor sí, pero a opción de que agora anoten 4 ou 5 puntos e que o parcial co que peches o cuarto sexa de estar menos 16 a estar máis 23, sí, pues cambia totalmente, evidentemente. Bueno, pois Sergi, un home sin piedade nesto do baloncesto, anota os 2 tiros libres. E oportunidade o que falamos, aí probablemente salidas bloqueadas. E ahora un segundo. E como atopen un tiro e anoten, pues o peche de cuarto para Cosur Betis sería moi problemático. Hai que sacar 5 segundos, sí. Aí se complicou a cousa o saque do Breo. E terá ahora un segundo Betis que nada. Eu creo que hasta con desgana. Eu creo que un equipo que a nivel de comunicación ten moitos problemas. Hai talento, pero de momento son versos libres, podemos falar así. Xa non Evans ten talento, pero xoga pola súa conta. Carrington ten talento, pero xoga pola súa conta. Todorovic ten talento, pero xoga pola súa conta. Bueno, pois esta é un pouco a imaxe que está deixando o Betis. Quedan aínda 10 minutos, as cousas bueno, pois están encaminadas, parecen ter moi boa faciana para os intereses do conxunto local. E es que isto, a piques de iniciarse o último cuarto, Río Brogan 73, Cosur Betis 52. Para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que los cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. A pique de quedé, comenzo o último cuarto do partido. A diferencia do Brogan é de 21.73-52. Lembren que o remate da primeira metade, o resultado é 38-36, Edgar. Sí, 15 perdas co Sur Betis despois de 30 minutos xogados, por debaixo do 30% de acerto nas triplas. E claro, as porcentaxes de Brogan, 60 en tiros de 2, 52 en tiros de 3, 9 de 17. A diferenza ten argumentos moi claros. Bueno, pues estamos nos últimos 10 minutos. O balón para Beca. Se vai hacia o aro, Beca non anota, o rebote finalmente para Kalinowski. Corro Brogan, que lle gusta moitísimo isto, saco para Belgeis, pase pola espalda, Kalinowski, canastón! Canasta triple, canasta de Marzo Saúde. Menuda xogada, Edgar. Sí, pois probablemente candidata a estar no top 7 da ACB, agora canastón, aro pasado de Shannon Evans, aplaudido pola bancada do Pazo, porque realmente moito mérito, pero que pase por detrás das costas. E outra tripla de Kalinowski, son 4 pacos, se non me corrixes, a do xogador americano ex de Brescia. Bueno, son 4, teño que mirar, ahora teño 3. Teño 3 apuntadas. Balón para Saco. Tapón de Todorovic. 76-52. E técnica por protestar a Jordan Saco. O que falábamos antes de Musa é que son estas situacións totalmente aforrables cun máis 20. Desa posesión, ademais, é certo, quedan 2 décimas, pero bueno, noutro momento de partido sería moito máis complexo entender esta protesta. Un tiro libre para Betis, despois da técnica a Jordan Saco, que por certo pouco 3 faltas. O lanzamento que anota Bertans.
Sí, Kalinowski 3 de 3 nas triplas, Mario, tiñas razón. Estaba eu mirando, pero... Dúas no segundo cuarto e esta. Bueno, técnica a Sacco, aproveita o tiro libre. Bertan 7-6-5-5. Sí, a situación que buscaban estaba ben para buscar un alley-oop ou un palmeo, pero non puido levantar o balón e Sacco creo que todavía está pensando no contacto anterior en a protesta. 3 faltas para Jordan Sacco. Xogando Evans, Beca, Bertans, o a man aí por detrás de Sergi Quintela. Carrington non atopan o xeito de que chega o balón a todo Lobis. De Urjanase, ahora sí, outro pero erro non entra o lanzamento no último segundo da posesión. Creo que é o terceiro erro de Todorovic en situacións sinxelas para él, pero que tampouco foi duro, ganando a posición a Cáchinas, por eso non podían buscar esa vantaxa antes na posesión. E agora que ven Sacco sí, caendo, Sacco vai a romper o aro, non lle entra, pero a xogada volvía a ser que listo Kalinowski. Espectacular, e Kalinowski fai unha falta como hai que facer. Moi listo porque fai ben o balance, está en posición defensiva, pero coñece perfectamente que non está ben formado o equipo atrás, gasta a falta. E antes que ven Sacco caendo dos indirectos que falamos, a gravidade e a amenaza de Kalinowski do tiro de 3, os interiores despois de bloquear se van rápido ao aro, poden notar tamén a ter as súas opcións. E agora mans rápidas. La defensa do Breogán pedía Cacinas que ese balón o impulsar o xogador do Betis n'última instancia, os colexiados non o veron así. E imos ver agora atándose unha zapatilla Sergi Quintela, 11 segundos de posesión, 8 minutos por xogar do último período, máis 21 Breogán. Balón para Beca, Burjanatse, o balón vai a chegar para o lanzamento tripla que non entra de Carrington. E falta de Burjanatse nesta pelexa, que semella que o único que todavía ten ese nivel de enerxía de querer en pelexar o partido. Kalinowski foi moi longo, deixou liberado a Carrington na esquina, pero non atopou o camiño a ese tiro de 3 puntos. Segue caendo a porcentaxe da longa distancia de Consur Betis. É unha cousa fundamental, Paco, final. Outro a verás, hai un máis 25 fronte a Burgos, aínda que Burgos leva un par de xornadas que mellorou as súas prestacións. Agora o 13 un partido que pode estar situado nesa barreira dos 20. Falta de Pablo Almazán, cuarta. Eu creo que ahora mesmo Betis é a imaxe da desesperación, non? Hai algúns que queren, da impotencia máis ben. Os que queren, outros pero os que menos, queren a medias. Almazán, claro. Burjanatse queren e outros queren, pero non poden. Bueno, se vai aí o balón a Jordan Sacco, que conseguiu o rebote ofensivo. Despois do lanzamento triple de Mindaugas Cácinas. 7 segundos de posesión, quedan ya Río Brogan. Vai a sacar Traibel Haynes dende a liña de fondo. O balón para o base do Brogan, vai a romper aí a todo Lobis, a penetración non, pero o rebote ofensivo largamente buscado esta canasta por Sacco. Sí, penetra, axuda, non hai unha segunda rotación que interpoñe o corpo para pechar ese rebote ofensivo. Sacco totalmente só baixo aro, faise con ele, anota 7-8-5-5. Balón para Burjanatse. Falta. Sigue peleando e falta antideportiva que de Sacco. Antideportiva primeiro foi un pouco a olla este. Primeiro polo xesto e despois porque o manotazo é despois, expulsión. Sí, claro, ten técnica. Expulsión de Sacco, descalificado. Falábamos, ia comentar que co contacto é despois de que piten, por eso se enfada tamén Beca Burjanatse. Levan xogando 1 minuto e medio pensando naquel contacto que lle dá a técnica, está totalmente fora de partido. Entra aquí nos vestiarios, dando patadas. Bueno, sí. Creo que ahora mismo Jordan Sacco non está interpretando ben que hai no partido para empezar. O Brogan non lle interesa nada desto. Van a revisar. Pero no, primeiro porque dalle opción a Betis a anotar, ter outra posesión, e que esa situación de momentum de partido que se fala moitas veces, co vento soprando a favor, todo o mundo centrado, bueno, pois esvaeces un chisco, co parón, os árbitros os colexiados van ter que revisar a situación,
bueno, non hai moita discusión, creo que vai ser antideportiva, descalificación, tiros libres, posesión para co Sur Betis. Bueno, pois aí os árbitros revisando a xogada, imos ver en que queda. De momento Saco xa tomou camiño vestiario. E imos ver si todo queda en isto. Siguen revisando, eu creo que, bueno, pues despois da antideportiva non sei se te apreciache algunha circunstancia maiores. No, pero despois como hai ese enfado, non sei si queren ver alguna situación posterior, sí, imagino. Bueno, pues imos ver o que acontece. Larsen falando cun dos colexiados. Sí, o xogador que vai reemplazar a Jordan Saco no momento no que oficialmente certifican que está descalificado de Saco. Bueno, pues 78-55. Siguen revisando os colexiados a xogada. Alguén debería de comentarles que son as 2:10 da tarde, e que aquí en Lugo temos a costumbre boa de comer, además cerquiña hora do San Froilán, pois tampouco é cuestión de ir moi tarde, non, Edgar? Bueno, pero si é gañando aínda por máis diferenza o Río Breogán, creo que todo o mundo compra si retrasar un poquinho. É o mismo gañar ás 2:20 que ás 3 menos cuarto. Pero vamos máis camiño das 3 menos cuarto. Eu creo que sí. Bueno, pois descalificado Saco por esa antideportiva. Verá 2 lanzamentos. Tranquilo, Alex, quédate. Lanzamentos de 2 tiros libres para Bujanatse. Entra o primeiro e erra o segundo. Posesión agora tamén, obviamente, para o equipo andaluz. E temos a Bujanatse, que se algo se pode decir del é que, de logo, é único dos poucos con Pablo que non está perdendo a cara o partido. Sí, quere competilo, quere seguir traballando. Bueno, supoño que tamén tanto Almazán, capitán, como el medrado na canteira, pois teñen tamén ese puntiño extra de non querer que a imaxe sexa a mesma que as das 2 últimas xornadas. Bueno, pois el propio Beca que lanza no último segundo da posesión, balón que vai a favorecer o Breogán, iba a recollelo Sergi Quintela, chegou por detrás Víctor Brown, impulsou o balón por a liña de fondo, xogando Traibel Haynes, subindo o balón agora xa con máis comodidade. O Brown, bueno, pues xa topou un pouco a tranquilidade que necesitaba, que lle faltou quizás nos primeiros, sobre todo no primeiro cuarto. Jugando Belhens, 3 segundos, 2, se vai a ir aí por diante de Beca, non anota. O rebote finalmente para Pablo Almazán, que o loita con Cacinas. E agora a penetración das poucas situacións de Cosur Betis tamén en transición, xogando superioridade numérica. Boa lectura de Vito Brown, atopando a Carrington no lado esquerdo da pista. 20 puntos, 78-58 ten Río Breogán. Balón para Sergi Quintela. Sergi Quintela, 6 segundos, o balón para Cachinas, para Larsen. Hai que lanzar, o que lanza é Sergi Quintela, o balón que non entra, pelexa aí Kalinowski por ese rebote ofensivo. Como traballa este xogador? Os rebotes longos, non sei, son moitos os que Río Breogán nestes primeiros xornadas de temporada está gañando catividade dos pequenos. E agora sí, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, agora sí, Edgar, a cuarta. Non quería deixarme quedar tan mal Tyler Kalinowski, moi difícil esta cunha mao diante, ben punteado. 81-58, despois desa canasta de Kalinowski, a cuarta tripla, contesta ahora Evans, que está nos 16 puntos. Sí, o máximo anotador do Cosur Betis. 82-61. Decía eu que Kalinowski se vai un pouco desa estereotipo que temos, non? Raza blanca tirador, que só tira, fai un montón de cosas Kalinowski, e de encima sempre toma boas decisións. Hai outra tripla de Marco Saúde, de Cachinas. Dende a esquina, dende o seu lugar, Pesquedos. E o que falabas de Kalinowski, eu sempre digo o mismo, probablemente non sexa un xogador de 20 puntos, de 22 puntos, dese marxe especial que pode ter da San Musa, pero é un xogador moi inteligente, que toma moi poucas malas decisións, eso é básico,
que agarda a ter os seus tiros, e claro, habituado a estar no 45% da liña de 3, hoxe sen erro 4 de 4 para él. Sí. O que fallo xogada, defensivo. que pase de Belgeis a Cáceres. O Betis está roto, Edgar. Sí, de feito, esta situación defensiva, o que falamos da comunicación dentro do equipo, obriga a Praza a parar o encontro, porque é unha nova máximo, máis 25, 86, 21. 86, 61, 61, perdón. 61. 23, dos 21 que había antes, 23 e agora 25. Decía, falando de Kalinowski, estadounidense de nacionalidade, pero por pouco tempo. Xa casou en Bruselas, polo tanto, en moi pouco tempo, se está cos trámites, pois poderá xogar como comunitario, que deixará como asimilado de comunitario, quer decir, a efectos de licencia unha praza extra. O mismo sería unha plaza de extracomunitarios. Bueno, tempo morto en esta ocasión é Joan Plaza o que o pide. Todo vai tremendamente ben para o Río Breogán, que gaña 86-61. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 4-18 para o remate do partido. O balón que o perde Evans diante de Iván Cruz. O Betis está completamente cao. 17 perdas co Sur Betis. E esta tras tempo morto. O que menos gustan... Es que esta foi botando diante das narices de Iván. E que son moitas de asomar o balón, de expoñelo en exceso. Todorovic fixo na primeira metade, Carrington, Evans... E claro, moitos problemas, 17 perdas, unha porcentaxe de 3 que está por debaixo, agora no, 6 de 20 que a tripla que anotou antes, no 30%, é moi difícil con esos dous aspectos do xogo a un nivel tan baixo que teña as opcións, e despois, defensivamente, pois é un equipo que está claramente, o que falamos no inicio da retransmisión, amosando porque está entre as 2-3 peores defensas da Liga. É certo que a mostra de partidos é moi pequena, estamos no inicio, pero claro, recibindo máis de 120 puntos por 100 posesións, é casi imposible gañar un partido nesta competición. Hasta esta jornada 97,3 por partido, así en falando, promedio, digamos, en bruto, exacto, que sigue sendo unha auténtica barbaridade. E hoxe van camiño outra vez de estar recibindo 95 puntos. Por aí. O balón para Kalinowski, Traibel, Musa, o que siguen defendendo igual con mismatch. O lanzamento triple de Larsen, toma, segunda canasta tripla de Kevin Larsen, canasta de Marcos Saúde. Pero isto ven pola defensa de bloqueo directo con Musa, seguen cambiando, ten mismatch, penetra, un pase máis, Spire xa está fora da situación defensiva, Alberto Larsen, non hai rotación, outra tripla liberada, moitos problemas atrás co Sur Betis e agora Vítor Brown que anota unha canastra. Vítor Brown fai o seu punto número 9, 8-9-6-3. Xogando Belgeis. Repiten sistema. Musa para Larsen, o lanzamento de Iván Cruz, non entra, o rebote para Betis, o que xoga en Pepe Pozas. O es do Obradoiro diante del Kalinowski. Brown, lanzamento de Brown, non vai a entrar, o rebote de Iván Cruz, que en esta faceta sigue sendo un xogador moi importante. Hoxe probablemente este a facer un dos seus mellores partidos da ACB, as temporadas que xogou tanto en Sevilla como en Bilbao, hoxe está a un nivel altísimo, aproveitando a baixa de Lukovic, e canastrón de Belgeis, absorbendo contacto, aforrando un paso.
acordo. 91-63, Paco, preto dos 30 puntos de diferenza. Dicía eu no descanso que non había aparecido Belgeis Pois na xa segunda son parte fixo. 11 puntos, creo que 13-14 valoración xa para él. E o que falábamos dos saberás. Ollo, Paco, porque que este partido casi é valor doble con este máis 30. Desde logo. Musa que non anota, tiña Larsen no outro lado. Eu creo que aquí forzou un pouquiño Bosnio, non? Como na primeira metade, igual, Sí. faltan ataque, mesmo tipo de situación. Balón para el Mazán, que é de xogar con Spears. Carrito, non o vai a anotar Carrito. E falta de Vito Brown. E a falta de Brown sobre Larsen. Bueno, pues... E aparece Adam Solaso, Paco, o único que quedaba por ter minutos na mañá de hoxe. E ovación para Kalinowski. Ovación para Kalinowski, que se vai ao banquillo e vai a entender que aquí en a afición do Brogan sabe o que é o traballo non só da anotación, que é o que se lle premia. Totalmente. 4 de 4 en triplas é excelente, pero todo o demais é o que dá o sobresalinte. Exactamente. Aí ese pase que quería facer chegar Belgeis. Solaso, balón para Hayes que va a romper a defensa. Y quiere ver a alguien, ve a Solaso, canasta de Solaso, menudo pase de Belgeis. Excelente o pase, e o máis 30 está aí, agora roubo de Belgeis. Breogán vai seguir xogando ata o final porque es que claro, e que está no momento para facelo, e porque o verás, nunca se sabe, e canto máis mellor. Evidentemente, canasta ahora de Musa, que está 23 para él. 23 puntos. Entramos xa no último medio minuto de partido. Balón que outro recupera roubo de novo Brogan, é Solaso para Larsen deixa para que finalmente sea Iván Cruz o que anote. Festival do Brogan neste último tramo de partido. 97-63. Paco, 60 puntos na segunda metade de Río Breogán prácticamente, 38 descanso, 97 o final de partido, 60 puntos encaixados por Cosur Betis. Eu creo que vai ser unha semana moi dura en Sevilla de novo. Bueno, pois valeu a la canasta de Spires, o partido que chega ao final con resultado contundente para o conxunto breoganista. 97 Río Brogan, 65 Betis. Bueno, despois dunha primeira parte onde parecía que ninguén arrancaba, o Brogan foi tremendamente superior da segunda. Sí, o que falábamos. Comeza as triplas no segundo cuarto para dar poso e máis tranquilidade ao ataque do equipo de Paco Olmos, que tivera bastantes dificultades nos primeiros 10 minutos. E bueno, 59 puntos na segunda metade, eu creo que é o resumo perfecto, xa non só do traballo do Río Breogán, senón tamén das deficiencias do Cosur Betis, que ou moito troca a súa imaxe, a súa capacidade para xogar xuntos, para ser un equipo, ou vai non ter moi complicado nesta liga. E Río Breogán, ao revés, cimenta máis toda a comunión, todo o traballo que está a facer o conxunto na pretemporada. Unha dos aspectos que eu decía prepartido, que eu comentaba, é que se algo que me pareceu interesante no Brogan nestas primeiras jornadas é que é un equipo que sabe o que ten que facer, incluso con paciencia. É dicir, hoxe se demostrou, o Brogan seguiu sendo coherente, hubo perdas no primeiro tempo, pero termina atopando o seu momento, termina atopando os seus ollos, sobre todo porque atrás mantén a solidez e a consistencia e, repito, con máis ou menos acerto. Sí, e despois porque aparece unha segunda unidade que hoxe produce moita anotación, Paco, entre Kalinowski e Iván Cruz, que son 30 puntos, preto dun tercio de anotación do equipo saindo dentro do banco. Cáchinas tamén aporta outros 8-10 puntos. Bueno, creo que eso fala moito e moi ben, e a partir de aí 3-1 de récord. E agora é certo que veñen 2 xornadas contra equipos top 5 desta competición, pero con moita tranquilidade. E xa non só eso, xa non só a tranquilidade, senón que a ilusión e que a posibilidade de que co nivel que está amosando este Río Breogán podan, porque non dar unha sorpresa. De momento están aí, é dicir, van 4 xornadas, 3 victorias, unha derrota, seguirán no terceiro posto da táboa clasificatoria, e xa se viaxe a Málaga, que é o próximo sábado ás 6 da tarde, doutro xeito.
Totalmente. Agora con sí. todo por gañar. Exactamente. Incluso cunha Nada derrota, que con perder. todo por gañar. Entón, de manter esa... E iso é moi importante. O seguinte partido aquí en Lugo Contra o Real Madrid. O Real Madrid. Son 2 partidos, pois bueno, que se pode tomar o equipo con certa tranquilidade, pero ese gañas un. Claro, pero é o que falábamos, incluso que as derrotas, a posición, estaríamos hipotéticamente falando dun récord 3-3 que todo o mundo firmaría no día 1 da ACB. Bueno, pois isto foi todo, porque me está aquí Alex Gato, que ten presa para ir a comer. Xa sabemos que para comer Lugo eu teño sono, non fame. Bueno, pois nós tamén imos a facervos ese conocido, Eres tú que tes fame, que estabas pedindo. O noso lema, pero vamos, canina. 97-65, victoria brillantísima do Río Brogán, o público que voltou ao Pazos Deportes, 80% de aforo. Creo que se vai tremendamente feliz, tremendamente contento. Agora mesmo todos son boas novas para o Río Brogán. Edgar, hai que estirar isto e disfrutalo, porque non se vive moitas veces. Non sempre vou estirar o chicle, pero este sí, canto máis mellor. Bueno, pois aí está o Brogán na terceira posición da Liga CB. Despois do Real Madrid e do Barcelona, aparece un equipo de Lugo. Aparece o Río Brogán, 3 victorias en 4 xornadas, hoxe derrotando, rompendo por completo o Cosur Betis. Río Brogán 97, Cosur Betis 65, dende o Pazo dos Deportes. Moi boas tardes, feliz semana, e o sábado, lembren, dende Málaga, Unicaja Breogán, e a cadena SER Radio Lugo, dende logo estará para contalo. Boas tardes. Bueno, pues que hay esas otras alternativas.